Comenzo por anunciar o apoio a esta iniciativa porque o anteproxecto do decreto que regula a estrutura e organización da oficina judicial en Galiza é necesario xa que fixa a súa estrutura e a súa organización. O uso das novas tecnoloxías é un elemento indispensable para a modernización da Administración de Justiza, polo que o anteproxecto recolle o impulso das medidas necesarias para propiciar o seu uso generalizado. É unha ausencia non só dotar a Administración de Justiza das novas tecnoloxías, senón que, ademais, debe acometer sin falta a digitalización dos arquivos. A falta de espazo nos arquivos dos xulgados galegos provoca que moitas caixas se atopen apiladas en torres ou tiradas polo chan sen ningún tipo de seguridade nin de criterio. E inda que a Xunta iniciou o traslado e expurgo de expedientes, a solución definitiva pasa por crear un servicio de arquivo digitalizado e dotado de persoal laboral suficiente e cualificado. No marco da política de promoción e normalización lingüística, o decreto determina impulsar o proceso de incorporación do idioma galego no ámbito das oficinas judiciais. Unha medida urxente para a normalización lingüística e a posta en marcha do valor do idioma dentro da xustiza. Hoxe podemos afirmar que o galego sufre unha discriminación negativa no ámbito xudicial, xa que é excepcional que se edite unha sentenza en galego, chegando a traducir de galego a castelán as declaracións e intervencións realizadas en galego durante os xuizos. Asimesmo, o anteproxecto do decreto propón promover e incentivar a formación especializada en materia de violencia contra a muller, que, segundo parece, agora xa é de interés do Partido Popular. Outra acción urxente que recoñece ao propio Tribunal Superior de Justiza de Galiza é que acordou avaliar a situación dos xulgados de violencia de muller e de familia de Vigo tras as peticións realizadas de esforzos de reforzos dende a cidade. O Tribunal Superior de Justiza de Galiza comprobou que non existe disponibilidade de xuíces de apoio na provincia e acordou avaliar tamén a situación da Coruña. A avaliación responde á denuncia realizada pola xuíza de violencia de xénero pola Fiscalía sobre a falta de medios que é corroborado ademais polos sindicatos policiais, os servicios psicosociais e os propios traballadores e traballadoras da xustiza. O persoal funcionario denuncia que esta precariedade de medios está provocando a derivación de causas en asuntos violentos contra a muller a outros xulgados. A partir de decembro, se a Xunta non responde ás súas reivindicacións, comenzarán a movilizarse, reclamando un reforzo para o xulgado de familia que acumula a atrasos de ata 8 meses, por exemplo, en demandas como de divorcio. Reclaman, ademais, os medios necesarios para que o xulgado de violencia de xénero poda actuar coa ausencia que estes casos requiren. As mulleres e os menores e as menores son os grandes prexudicados polo colapso do xulgado que tramitan os divorcios e as custodias dos fillos e fillas e tamén do que trata as agresións ás vítimas de violencia de xénero. A falta de medios nos xulgados de familia provoca que moitos casos deriven no propio xulgado de violencia de xénero que xa entrou en servicio en unha situación de precariedade. O atraso na tramitación de divorcios xera tensións no matrimonio e ao final estallan episodios de violencia no fogar. Os traballadores afirman que polo menos 6 casos recentes que empezaron no xulgado de familia e acabaron no de violencia de xénero. É evidente que nin Lugo, nin Ourense, nin Pontevedra, nin Ferrol, nin Santiago dispoñen destos xulgados. É urxente actuar para mellorar a situación dos xulgados galegos en todas as salas: penal, social, violencia de xénero, familia. A vida de milleiros de persoas depende do seu bo ou mal funcionamento. En canto aos xulgados do social, o seu colapso está impedindo poñer coto ao poder empresarial. Deberían ser procesos áxiles, porque os asuntos son moi importantes, xa que tratanse temas como despedimentos, polo que a resolución judicial determina o futuro dunha familia. Os propios xuíces do social recoñecen que moitas veces, cando ditan as sentenzas, as empresas xa non existen e os traballadores teñen que ir ao Fogasa, que non ten medios e acumula, ademais, tamén atrasos. Polo tanto, é urxente modernizar a xustiza, é urxente que este decreto sexa aprobado, porque a xustiza que non funciona deixa de ser xustiza, xa non é xusta. E neste país, hoxe, a xustiza non é xusta. Póñanlle remedio canto antes. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez.